Ola, seguimos cos especiais de verán. Hoxe tócanos outro xogo de auga. Neste caso xogaremos a estatuas con globos de cores. Imos aló. Hoxe toca xogar a un xogo de auga, mais neste xogo non tes que estar metido na auga, pero sí que te vas a mollar e refrescar. O xogo durará, por exemplo, cun grupo de 10 persoas podedes tardar uns 6 minutos aproximadamente. Para xogar preciso ter posto o bañador, un pano, globos de cores cheos de auga e roupa de muda. No xogo elimínase a alguén? Non, cando un é mollado por outro, convértese en estatua e entorpecerá o paso dos outros xogadores. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo das estatuas de cores. Paso 1. Elixo unha estatua. Botamos as sortes quen comeza sendo estatua. Este terá unha vida xa que non foi mollado por ninguén. Paso 2. Delimitamos o campo. Marcamos o campo de xogo mentalmente. Ten que ter unha medida axeitada para que nos poidamos mover, pero non tan grande que nos sexa imposible pillar a ninguén. Paso 3. A estatua conta ata 30. A estatua, con ollos tapados cun pano, comeza a contar en alto sen moverse, e os demais corren polo campo de xogo. Cando chega a 30, grita «Estatuas!» e di unha cor e a partir dese momento ninguén se pode mover. Paso 4. Bombazos. Todos os que teñen o globo da cor que dixo a estatua que dirixe poden tirarlle o globo de auga a alguén que estea preto, sempre e cando non sexa desa mesma cor. Paso 5. Novas estatuas. Todos os que foron alcanzados, a partir de agora, non se poden mover e lle teñen que dar os seus globos a quen os pillou. Ese non lle dou. Se tiro o globo e non alcanzo ao compañeiro ou compañeira, entón tamén paso a ser estatua. Os que non son estatuas continúan no xogo movéndose polo campo e sen poder tocar as novas estatuas na mentres se conta ata 30, cada un co seu globo aínda por tirar. Paso 6. Nova estatua. Hai que botar as sortes quen será a nova estatua que dirixe e que conta ata 30. Pódese decidir
que quede aquela que foi a última en ser mollada nesa quenda. É moi importante que a estatua que dirixe, antes de tapar os ollos, se fixe que cores de globos quedan aínda por tirar. Paso 7. Rematamos. O xogo termina cando xa todos os participantes están mollados ou cando xa non queden globos que tirar. Listo, e agora a xogar! Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas!